A Pobra do Caramiñal será un ano máis un dos portos de referencia da regata Rías Baixas na súa 61 edición, sendo ademais a única localidade participante da provincia da Coruña. A proba desenvolverase do 14 ao 18 deste mes de agosto, con varias etapas, con inicio e chegada no Porto de Vigo. Dende a entidade organizadora, o Real Club Náutico Vigués, destacaron o altísimo nivel desta regata, así como tamén a súa compoñente máis turística, xa que é aproveitada tamén para dar a coñecer as localidades polas que pasa. La regata Rías Baixas, que é su 61 edición, junta dos aspectos muy particulares. Es decir, por un lado es una prueba deportiva de altísimo nivel. Para muchos de los participantes que van a estar en Rías Baixas han estado esta semana pasada en la Copa del Rey en Palma de Mallorca y han ganado. Es decir, quiero decir, el nivel es impresionante, pero tiene la otra faceta turística, porque yo creo que toda gente se programa las regatas Rías Bajas de que por un lado deporte, esos 10 o 15 barcos primeros que son muy competitivos, pero después los 40 o 50 restantes, yo creo que aprovechan estos 5 días por las Rías Baixas para hacer turismo. Y os digo otra cosa, y lo he dicho muchas veces, a Pobra es para el Rías Baixas y para los participantes en esta regata imprescindible. Dende o Concello da Pobra destacaron este tipo de probas e o feito de poder formar parte dela dende hai anos, xa que se trata dunha boa oportunidade para dar a coñecer o municipio. Dende a Concellería de Turismo temos distintas actividades ao longo do ano, este é unha máis, para ensalzar o noso mar e a nosa cultura mariñeira. Contamos con regatas de bateis, de traíñas, turismo mariñeiro, viaxes en veleiro. Pois esta regata pois é outra mostra máis de que dende a Concellería de Turismo pois queremos apoiar todo o que ten que ver co noso mar. A regata, na que está prevista unha participación próxima a 60 embarcacións, componse de 5 etapas: Vigo con Barro a Pobra con Barro Vigo e Vigo Vigo.